Benvidos a Historia ten voz, onde viaxamos no tempo para coñecer figuras fascinantes para falar con persoas que cambiaron o mundo. Hoxe temos unha visita moi especial dun dos pintores máis famosos da historia europea, Diego Velázquez. Viaxaremos ata 1656 para coñecelo. Déixame poñer esa data na máquina do tempo e en poucos segundos estaremos alí. Mentres tanto, déixame falarche del. Diego Velázquez naceu en Sevilla, España, en 1599. Sabías que a súa nai era española, mais o seu pai era portugués? Desde moi novo, a súa familia decatouse de que Diego tiña un gran talento para o debuxo e a pintura. Aos 11 anos comezou a estudar pintura e tras 6 anos de aprendizaxe xa traballaba como pintor profesional. Impresionante, non si? Un día chegou a súa gran oportunidade, pintar o rei Filipe IV de España. Imaxinade a presión. Fixo un traballo tan bo que o rei nomeouno o seu pintor oficial. Todos os reis tiñan un. A partir de entón, Velázquez traballou para a familia real en Madrid, pintando retratos e escenas famosas, como a súa obra máis coñecida, Las Meninas. Pero o noso convidado de hoxe non é un artista que só pintaba a reis e raíñas. Tamén pintou escenas da vida cotiá e persoas que, na súa época, case nunca aparecían en cadros, bufóns, pobres e mesmo escravos. E fixo con tanta dignidade e respecto que conseguiu que aqueles que miraban os seus cadros comenzasen a ver estas persoas de outro xeito, con ollos máis amables. Así que, alá imos. 3, 2, 1... ¡Despegamos! Espero que a máquina do tempo non se balancee demasiado, porque na miña última viaxe, vaya mareo collín. A ver se esta vez todo vai ben. Chegamos! A viaxe foi tranquila, grazas a Deus, e o mellor de todo, estamos en 1656 co único, o incomparable, Diego Velázquez. Hola a todos, é un placer estar aquí. Grazas por recibirnos. Diego, contanos, en que estiveches traballando últimamente? Acabo de rematar un cadro moi especial e moi difícil para min, Las Meninas. Ah, sí, Las Meninas, xa o sei. Parabéns por ese traballo increíble. Para os que non o coñecen, poderías describilo un pouco? Por suposto. Imagina que estás mirando por unha gran fiestra e ves un momento da vida no Palacio Real. No centro está a infanta Margarita Teresa, cun vestido branco. A ambos os dous lados están as súas damas de compañía, tamén chamadas meninas. Tamén podemos ver un can moi tranquilo, un par de persoas con nanismo e, ao fondo, un espello que reflicte o rei e a raíña. Eu mesmo tamén aparezo pintando. É un cadro enorme. Quería que os espectadores sentisen ao miralo que eles mesmos tamén están ali, dentro de esa habitación. Certamente, síntome como se estivese ali cando o miro. Canto mide? Ben, o lenzo mide máis de 3 metros de alto e case 3 metros de ancho. Vaya, iso é enorme. E dinos, como foi traballar nunha peza tan increíble e rematala? Non foi nada doado. Esforzábame cada día para que o resultado fose o que eu tiña na cabeza. Ademais, era moi complicado saber cando estaba rematado, pero un día vin que todo estaba xa en equilibrio. A luz que entraba pola fiestra, as miradas de cada persoa, o can tranquilo no chan. Nese momento, afasteime, mirei no de arriba abaixo e pensei, xa está, agora a escena respira por si soa. E certamente sí. Unha pregunta que moitos de nós nos facemos. Por que decidiches pintarte a ti mesmo nese cadro? Quería rexistrar a miña relación coa familia real e lembrar a todos que os artistas tamén forman parte da historia. Non somos simplemente artesáns que pintamos todo o día. Creamos novos mundos. Ás veces, a xente esquece que detrás de cada cadro hai unha persoa con ideas e sentimentos. Por suposto. Iso nunca se esquecerá con este cadro.
Algúns dirán que é o selfie máis épico da historia. Perdón? Un selfie? Ah, sí, por suposto. Un selfie é coma unha imaxe túa que fas ti mesmo, coma un autorretrato. Que interesante. Nunca escoitara esa palabra antes, pero sí, hai un selfie en Las Meninas, efectivamente. Exactamente. E hoxe podemos mirar cara atrás e ver a túa vida chea de éxitos como Las Meninas e outros como A Bella Fritindo Ovos ou Venus no espello. Pero, como comenzou todo, Diego? Ben, de neno pasaba horas debuxando o que vía pola casa. Entón, os meus pais levaronme a estudar pintura e dibuxo co mestre Francisco Pacheco. Con el aprendín non só técnica, senón tamén a mirar o mundo con atención. Despois chegou o rei Filipe IV. Sí, estaba máis interesado en pintar os obxectos e as persoas da vida cotiá, pero non podía dicir que non a oportunidade de pintar o rei. Cando o retratei, non quería pintalo como se fose un deus, senón mostrar a luz dos seus ollos. Gustoulle tanto que me nomeou pintor da corte. Grazas a iso, puiden viaxar a Italia 2 veces, aprender novas técnicas e traer esas ideas incribles a Madrid. E tamén retrataches a persoas que non adoitaban aparecer nos cadros. Así é, creo que todo o mundo merece ser visto con respecto. Por exemplo, Juan de Pareja traballou comigo durante moitos anos no meu estudo, pero, aínda que me dou a admitilo, non como un axudante libre, senón como o meu escravo. O teu escravo? Sí, pero xa non. Despois de pasar tantas horas traballando xunto a él, comprendín que Juan non só é un artista incrible, senón unha persoa que merece ser libre como calquera outra persoa. Así que hai uns anos, durante a miña última viaxe a Italia, asinei a súa carta de liberdade. Hoxe é un home libre e un pintor por dereito propio. Vaya, debeu xogar un papel moi importante na túa obra, entón. Sen dúbida. Eu quería que todo o mundo o vise como eu o vin, un home digno, talentoso, con luz propia. Así que decidín pintar o seu retrato. Puxen todo o meu corazón nese retrato, e cando o cadro se mostrou en Roma, a xente quedou abraiada. Dixeron que parecía real, e por suposto, nunca viran a alguén que fora escravo pintado con tanta nobreza. Descubrín que a arte podía acender unha luz nas persoas e facelos imaginar un mundo mellor. Por suposto que pode. A arte é unha ferramenta para explorar novas ideas e crear mundos diferentes. E Diego, despois de tantos anos pintando, que lles dirías aos nenos do futuro? Prefiro ser o pintor número 1 de cousas comuns en lugar do segundo da arte máis elevada. E que significa iso exactamente? Significa que non se trata de ser o mellor pintando o que xa se considera fermoso ou grandioso. Os verdadeiros artistas exploran o que outros ven común ou mesmo feo e atopan a súa beleza. Copiar o que veu antes non cambia nada. Se miramos o mundo con curiosidade e o pintamos coa nosa propia luz, podemos crear algo novo que faga que a xente pense e sinta de forma diferente. Que gran lección, Diego. E agora, antes de irnos, que che parece un xogo rápido de preguntas? Pareceme ben. Vouche facer 5 preguntas, rápidas. Respondes en pensar demasiado. Alá imos. Cor favorita? Marrón avermellado, como a terra ao amencer. País favorito para visitar? Italia. Comida favorita? Pan acabado de cocer. Sevilla ou Madrid? Os dous, non podo escoller. Se non foses pintor, que che gustaría ser? Viaxeiro, para seguir perseguindo a luz polo mundo. Genial, moitas grazas, Diego. De nada, foi un placer. Hoxe viaxamos ao século de ouro para coñecer a Diego Velázquez, pintor de reis e de xente común, mestre da luz e da sombra e un artista que nos lembra que todos merecemos ser vistos con respecto. E se hoxe che gustou saber máis sobre el, imagina
todo o que podes descubrir se segues investigando pola túa conta. A historia está chea de sorpresas. Grazas por acompañarnos nesta viaxe ao pasado. No seguinte episodio, coñeceremos a outra figura que deixou a súa pegada no mundo. Non perdas o seguinte capítulo de A Historia ten voz.